Ola a todas. Estas son as bolas das que vos falei a mediados de agosto. Levo xogando con elas de mediados de agosto. Mínimo un partido a semana se xogou con elas, pero aínda que non se xogara, levan desde mediados de agosto. Estas son unhas bolas novas. Vamos a abrir as bolas do Pascal Box. Como xa vedes en calquera vídeo deles, sacamos o tapón. O propio tapón sacamos a presión as bolas. Agora acercámonos a valla, non é unha valla de pádel, pero fará as mesmas funcións, para poder abrir sin realizar forza. Forza de realizar. Aí está, abrimos. E aí temos as bolas, non perdas para que vexan que son as mesmas bolas, que non é trampa nin cartón. E aquí temos as bolas novas. Acércate para que se escoite o ruido. E aí temos as bolas. Bolas Geat Padel. Collemos unhas e collemos as outras. Vedes que non ten nin nome nin nada, é dicir, están totalmente gastadas e o de saber o que bota unha e o que bota outra. Separámolas, vesen as bolas e agora vámonos a facer máis cerca para que vexades que botan exactamente igual. Bonas a deixar de usar porque me dá vergoña, porque xa casi están sin pelo, incluso xa parecen bolas de... Aí vai, vamos a volverlas a botar, para que vexades que botan exactamente igual. Moitas grazas. Como vedes, si funciona Pascal Box e si vale a pena, como vos decía, como me parecía en un principio, si vale a pena gastar os cartos que nos costa o Pascal Box, porque xa non polo económico, sino polo que se aforra en caucho das bolas. Estamos xogando con elas, recórdovos, desde mediados de agosto.